Este poema que vou a ler titúlase Na morte de Castelao, aínda que nun recordatorio que tuvemos a sorte de que nos entregaran aos poucos días da morte del, se dicía in memoriam. E dicía o recordatorio que vou ler por el porque ten pa min un sabor entrañable, fosto con gran galeguista, foi o que me donou naquela época. Titulábase así: In memoriam Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, nado en Rianxo, 30 de xaneiro de 1886, morto en Buenos Aires o 7 de xaneiro de 1950. Foi tamén publicado en A nosa terra de Buenos Aires. Dice así o poema. Irmán Daniel, na praia de Rianxo caían como bágoas as estrelas, espallaban teus aies derradeiros bruantes ventos das andinas serras e ondas galgantes en cramor chegadas da pratense ribeira cantaban no areeiro que te foras da sereidade pola plan vereda, o camiño que nunca se desanda, o vieiro sin fin. Na noite pecha, entrei pinal adiante, medoñento, a alma dun feitizo prisioneira. Fungaban os ramallos un responso, brilaba a frouma verdecente, acesa en velorio de honra o teu relembro. Ergueitas cara ao ceo as ponlas, era cada pino un cruceiro, labra xenial da túa man maestra. E aquel forte lanzal que tempos idos escoitou a túa plácida conversa co sabidor exurdio profundador de voces milagreiras, inquireu delorido en desespero: de que morte morreu a nosa prenda? Atravesoume o peito un dor punxente esguío de saeta, e díxenlle a verdade cru, tinguindo cunha pinga de sangue cada verba: morreu do mal dos bos e xenerosos, morreu de amor á terra.